Alerta sanitaria vermella en 158 concellos polas altas temperaturas. Valores extremos que obrigan a extremar as precaucións. A actividade deportiva federada no exterior está suspendida entre as 12 do mediodía e as 8 desta tarde. Valores moi elevados tras unha noite de inferno. En Baiona registráronse 30,3 graus ás 4 desta madrugada. E o que queda. Muchísimo calor, de noche no se puede dormir, es horrible el calor que hace. Con calma, con moita precaución, sobre todo precaución. Ventanas abertas. O ventilador é metidos dentro, non se queda outro. Saúdos, que tal? Boas tardes. Continúan as reaccións ás causas abertas por presunta corrupción que afectan tanto PSOE como o Goberno. Mentres o PP se refire a Sánchez como líder dunha organización criminal, o Executivo mantén a súa confianza na directora da Garda Civil tras a súa imputación polo caso Leire. Hoy hay un gobierno limpio y desde luego Mercedes González es una extraordinaria directora de la Guardia Civil, tiene todo el respaldo del gobierno, todo el apoyo del gobierno. Sánchez ha decidido que no va a dimitir nadie más en su gobierno, porque entiende que si abriese esa espita, esto no pararía nunca. O vindeiro xoves chegará a Ferrol un buque con vehículos da empresa chinesa SAIC. A multinacional da automoción avanza así no seu proxecto de instalar en Galicia a primeira fábrica de Europa. O presidente Rueda di que o proxecto de SAIC consolidará Galicia como un territorio atractivo para investir. Han encontrado vida. Así celebran, despois de días e horas de busca, atopar vida, momentos moi duros os que están a vivir en Venezuela. O número de falecidos continúa aumentando e xa son máis de 2.600, entre eles hai 34 españois. Tamén soben os feridos e sitúanse por riba dos 12.600. A cifra de desaparecidos segue a ser unha incógnita, pero a ONU asegura que poden superar os 10.000. E como cada fin de semana temos distintas opcións para irmonos de festa. En Viveiro van polo último día de Resurrection Fest. En A Guarda haite xantar cun manxar a prezos populares. Primeira fin de semana de xullo que ven cargada de troula, comida e boa música. O secreto que sea fresquiña, e despois unha plancha ben quente, un bo aceite e volta e volta. Está, vamos, espectacular. Os recomiendo a todos que vengáis, porque está de muerte. Comezamos coa vaga de calor que afecta a case toda Galicia e que vai manter as alertas activadas varias xornadas. Neste mapa, marcados en cor vermella, temos 158 concellos, especial atención o interior da Coruña, interior de Pontevedra e tamén as montañas de Lugo e de Ourense. Aí, ollo, risco alto para a saúde. A alerta de laranxa pola calor extrema atopámola, por exemplo, na Bacía do Miño, tamén na de Pontevedra, en Ourense e nas Rías Baixas. De feito, ímonos ata un dos concellos do litoral onde nin o mar suaviza as temperaturas. Raquel Gandoi. Ese alivio térmico que adoita proporcionar este Atlántico nas Rías Baixas non se nota nestos días en vilas como esta de Baiona, na que estamos hoxe, debido en parte ás temperaturas nocturnas propias doutras latitudes. Os termómetros chegaron ao mediodía aos 36 graus, que se senten como tal porque o nordés moderado na costa, que habitualmente se traduce nunha brisa refrescante, tampouco se deu este sábado. Alerta laranxa decretada pola Xunta, que significa moito coidado nas horas centrais do día e evitar a deshidratación. A imaxe está sendo, por tanto, a agardada, a dos areais con moita xente, pero sobre todo a de moitos bañistas espilindo a calor meténdose na auga. Primeira fin de semana de xullo moi calorosa, cos primeiros turistas deixándose ver en praias como estas de Baiona, Santa Marta, a Ladeira ou a Barbeira, aos pés do Parador. Pouca xente nos paseos porque a calor apreta, hai 36 graus e non demasiada sobre a area, porque este sábado non hai nubes, non hai brisa e o único que alivia esta alerta laranxa é o Atlántico, que está a pouco máis de 17 graus. Sí, la toalla no se puede estar, entonces al agua, todo el rato en el agua. Lembro tempos con este calor, pero non tan seguidos. Fai moito calor. Esta noite foi tremendo, eso foi demasiado, non? Parece Maracaibo. Si, isto parece Maracaibo, que é unha temperatura tremenda. Y ahora vengo a Galicia, que estoy deseando el sol, un poco de sol de gallego, pero esto ya no es gallego, esto ya es un sol de África. Aquí. Metido no mar, sí, na auga, sí.
Así por lo menos estar preto da orilla sí que se agradece. Parece raro, pero co calor que facía a auga estaba fría, sí. E os últimos anos, máis ou menos, o máximo 35 grados. E ayer mismo marcaba 37. Creo que pasou despois. Normalmente aquí en Bayona sempre é verdad que si de diferencia con Vigo ou de Santiago, que son eu, o sea que eso de microclima en Bayona este ano non sei eu se tornarán as cousas porque de momento nada. Sombra e agua. Sombra e agüita bastante, se non estamos fastidiados. Bueno, de chapuzón e de beber, todo un pouquiño en general, sabe? Moito máis non se pode facer porque o calor non hai maneira de combatilo. E os prognósticos apuntan a que esta calor non mermará en toda a fin de semana, o que suporá que a alerta laranxa se manterá activa na totalidade do litoral pontevedrés. E por se a calor do día fora pouco, o tan desexado refresco non chegou pola noite con temperaturas que mesmo roldaron os 30 graus en varios puntos das Rías Baixas no interior de Pontevedra. É o que se coñece como a noites infernais, un fenómeno pouco común e menos aínda na nosa comunidade en que os termómetros achegan os 30 graus nas horas nocturnas. A máxima desta noite rexistrouse en Baiona, ás 4:30 da madrugada chegaron os 30,3 graus, unhas temperaturas que fan que dormir sen a axuda do aire acondicionado sexa prácticamente misión imposible. Muchísimo calor, de noche non se pode dormir, é horrible o calor que hace. E foi unha noite dura e nada, ventanas abertas, correndo o aire que o pouco que había e nada. Sí, con aire acondicionado, sí. Claro. Calurosa, moi calurosa e moi larga, porque o calor era bastante fuerte e hoxe temos outra vez pinta de que vai a ser así. Unha noite torrida que se podería repetir esta e as próximas madrugadas porque aínda nos toca sufrir uns días máis esta vaga de calor. Calor que se extende tamén a outras zonas da comunidade no interior. Hai varios avisos activados. Bea Pérez. Si aquí o carón do Miño en Ourense está previsto hoxe que os termómetros suban dos 41 graus, o que sería o día máis caloroso no que levamos de verán. Está activado un aviso de cor laranxa que se estende tamén ao sur de Lugo e a zona de Valdeorras. En xeral, toda a provincia agárdase máximas por riba dos 36 graus mesmo nas zonas de montaña. Para combater estas altas temperaturas, o mellor é non sair da casa nas horas centrais do día ou buscar o refuxo de zonas arboradas, de ríos e piscinas. Ourense amence coas fiestas abertas para aproveitar o fresco da noite, fuxir da calor, obriga a madrugar. Si, eu levanto máis 7:30, ventilo a casa toda, ahora baixei un momento, xa deixo todo cerrado, e depois hasta lá cerca da noite, golpe de ventilador e metidos dentro, non se queda outra. Con todo pechado, a casa convértese no mellor refuxo. Na casa metidos. Sí, o mellor. Sobre todo se ten aire acondicionado. Mantelo a unha temperatura adecuada e nada, e aguantar, é o que nos queda. Non damos abasto para poder con esta demanda, é dicir, ahora mismo estamos dando 20 días mínimo para poder instalalo. Por iso hai quen opta por outras alternativas. No se pone en funcionamiento por los altos costos, entonces toca tirar de los ventiladores. Y salir después a pasear, sí, por la orilla del río y meterse por allí y darse un chapuzón. E se esta calor nos colle facendo turismo. Y aprovechar para ver museos y edificios cerrados. Hemos hecho ya una excursión por el Miño, haremos otra por el Sil y la verdad es que cuando vas por el río y en medio de los bosques, pues la verdad es que hace mucho más fresco. Os que temos a sorte de ter aldeiña ou un sitiño máis fresco, pois marchar ali a buscar a sombra dun carballiño, aínda que sexa, refrescarse, xa mangueira, chapuzón, se hai pisciniña, senón unha mangueira ou unha botella de agua pola cabeza baixo mismo. Calquera alternativa boa para combater estas altas temperaturas que poden chegar aos 41 graus en Ourense, por riba dos 39 agárdanse no sur de Lugo ou en Valdeorras. Preséntase unha xornada moi calorosa, con alertas, tamén avisos activados, e por iso compre extremar as precaucións. Aquí van algúns consellos básicos, están fartos de escoitalos, non lles contamos nada novo, pero compre telos en conta hoxe. Ben, son non exporse ao sol nas horas centrais do día, hidratarse constantemente, aínda que non teñamos sede, protexer os ollos con lentes, cubrir a cabeza para reducir a temperatura corporal e porse moito protector solar. Tome nota deles, vivan onde vivan, aínda que é certo que algunhas zonas da comunidade van pasar o día menos abafados.
Temperaturas insoportables, se alerta vermella en 158 concellos, se alerta laranxa noutros tantos, pero aquí, na Mariña Lucense, pódese respirar. Nestas praias e nos paseos das vilas mariñás son estes días un refuxio climático. Que é isto? Pois que noutras zonas afogan coa calor e aquí non. Bueno, pues bien, la verdad es que es muy fresquito porque venimos de Badajoz y están allí a 39 y 40 grados a las 9 de la noche, así que cada vez que hablamos de cómo estamos damos mucha envidia. Claro. Está bueno porque está nublado pero no hace nada de frío, está una temperatura agradable para mí. ¿Y el resto de Galicia? Pois un tempo agradable, nin moito calor, nin moito frío, está moi ben. Estupendo el tiempo porque hace sensación de calor, pero con un poquito de humedad, pero con la brisilla esta que hace, está genial. No sé. En Viveiro, Foz, Burela ou Ribadeo, falarlles de noites tropicais e infernais sónalles a estar de viaxe no Caribe, porque les durmen con sabas e mesmo con mantas. Estupendamente, la verdad es que no tenemos ningún problema, es que estamos acostumbrados a no poder dormir de calor. Así que está aí, tenéis un paraíso. Pásase ben, a verdade, unha temperatura perfecta. Momentos han sido unas noches bastante fresquitas y aceptables. Así que, un día máis, a Mariña Lucense segue a ser unha xoia, tanto pola súa paisaxe como polo seu clima. Porque calor fai, estás ao sol na praia, pero é importante, non te esturruñes. Despois, ao longo deste telexornal, volveremos con toda a información sobre a calor, esas alertas e avisos que están activados e tamén tiñan un código QR no que poden atopar máis información na nosa página web en g24.gal. Pero antes, repasamos a última hora da política nacional tras a imputación da directora da Garda Civil polo caso Leire. O Goberno mantén a súa confianza en Mercedes González, mentres o PP se refire a Sánchez como o líder dunha organización criminal. O Goberno non se move da súa posición. Insisto, todo el apoyo, todo el respaldo a Mercedes González como directora de la Guardia Civil, que además es una extraordinaria mujer que yo la conozco muy bien. Confianza na directora da Garda Civil a pesar de que tanto ela como o seu número 2 foron imputados no caso Leire porque puideron axudala a interferir nas causas por presunta corrupción que afectan o Partido Socialista e o Goberno. O PP pide a súa dimisión e insiste nun adianto electoral. Sánchez ha decidido que no va a dimitir nadie más en su gobierno porque entiende que si abriese esa espita esto no pararía nunca y tendrían que dimitir tantas personas que el gobierno sería un auténtico descalabro. Hay un mandato parlamentario claro, que es convocar elecciones y devolverle la palabra a los ciudadanos. Esta semana, a Axencia Tributaria decidiu presentarse como prexudicada a través da Avogacía do Estado no caso das xoias de Zapatero. Onte declarou no xulgado o vicepresidente da SEPI imputado no caso sobre o rescate de Europa e o xuiz que investiga o caso Coldo citou a declarar a Jéssica Rodríguez, exparella de Ábalos, pola súa posible contratación ilícita en dúas empresas dependentes do Ministerio de Transportes. Podemos fala de corrupción repugnante. El Partido Socialista ha demostrado durante todos estos años de gobierno que no está a la altura del país que somos. Es que lo que estamos teniendo es rearme, corrupción repugnante. Un grupo de socialistas críticos reúnese hoxe en Barcelona. Reclaman eleccións ante a situación crítica que o seu xuizo vive o PSOE polos diversos casos de presunta corrupción. Na política galega, o PSDG celebrou hoxe un comité nacional. O secretario xeral dos socialistas galegos referiuse ás causas por presunta corrupción que afectan o PSOE e o Goberno como operacións políticos xudiciais. Tamén cuestionou a imparcialidade dos xuíces e apelou á presunción de inocencia. Somos capaces hoxe de separar os fenómenos de corrupción e a reacción que temos ante eses fenómenos de corrupción de outras situacións e de outras operacións político-xudiciais que estamos vivindo no noso país. E é evidente que está pasando eso a nivel de toda España. A vindeira semana chegará a Ferrol un buque con vehículos da empresa chinesa SAIC. A multinacional de automoción avanza no seu proxecto de instalar en Galicia a súa primeira fábrica de Europa. Alfonso Rueda di que a súa chegada consolida Galicia como un territorio atractivo para investir. O porto exterior de Ferrol recibirá os vehículos da multinacional chinesa, unha proba logística para seguir avanzando na implantación de SAIC en Galicia. Elixiu Galicia pola nosa solvencia técnica, a nosa solvencia industrial e a nosa estabilidade e as garantías que damos. A Galicia calidade. Nun vídeo nas súas redes sociais, Alfonso Rueda asegura que a chegada da multinacional chinesa atraerá novas oportunidades de investimento a Galicia. Vai traer moita riqueza e moito emprego. 200 millóns de investimento
máis de 2.300 postos de traballo nunha primeira fase, e sobre todo vai abrir oportunidades e camiños para o futuro, en especial para Ferrol e As Pontes, pero para toda Galicia. E vai consolidar a nosa terra como un territorio moi atractivo para investir. Imos ser sede na Unión Europea dunha empresa que é líder mundial na automoción. O Goberno galego pon en valor os múltiples encontros mantidos nos últimos meses coa empresa, entre eles a viaxe de traballo do presidente Rueda a China. Segundo algunhas informacións, a Xunta tería adquirido varias naves industriais nas Pontes que poderían poñer a disposición da automobilística chinesa. O alcalde pontés, o socialista Valentín González Formoso, celebrou o que cualificou de paso moi relevante por parte do Goberno galego para impulsar un proxecto que permitirá reactivar o emprego na comarca. A adquisición das naves de Insan As Pontes, unha das naves máis grandes industriais que hai en todo o país, 110.000 metros cuadrados de instalación, que é un paso significativo para poder albergar un proxecto de ese calado que xerará moitísimo emprego na comarca. Porque son meses de traballo moi arduo, donde a determinación tanto a Consellería de Industria como do propio presidente da Xunta de Galicia, E a líder do BNG visitou hoxe o Festival do Viño da Ribeira Sacra en Monforte. Ana Pontón reivindicou o papel clave do sector vitivinícola. Sabemos que un rural vivo non se pode entender sin o sector vitivinícola e que este é un sector clave para fixar poboación, para manter coidado o noso medio natural, que é un sector que ademais xenera emprego, riqueza e polo tanto que é un sector clave para loitar contra dous problemas moi importantes que temos no noso país, un é a despoboación e outros son os lumes que vemos que cada ano son máis virulentos. No exterior, Venezuela afronta o 10º día dende os devastadores sismos. A traxedia deixa milleiros de falecidos e de feridos e tamén desaparecidos baixo os cascallos e moitas familias sen fogar. Foi unha nova noite de caos e de rúas con centos de persoas dormindo á intemperie. Rosa Conde. Cae a noite sobre Caracas, envolvendo en oscuridade a dor de miles de familias. Tras os terremotos, a incertidumbre é a verdade máis absoluta. O baile de cifras entre a falta de transparencia e a confusión, pero xa falan de máis de 15.000 persoas en fogar, aínda que organismos internacionais creen que o drama é moito maior. O certo é que prazas e rúas por todo Venezuela convértense en fogares improvisados onde a supervivencia é o reto diario. Ademais, todo isto recórdalles que viven nun limbo tráxico onde saben que o futuro é moi incerto e que, ademais, as súas vidas tamén derrumbáronse. Mentres diminúen as posibilidades de atopar máis superviventes tras 10 días dos devastadores terremotos, familiares das vítimas seguen loitando contra o desánimo e manteñen a esperanza de atopar con vida os seus achegados entre os cascallos. Sigan consiguiendo personas vivas, porque esa es la única esperanza que tenemos. Se han hecho pruebas, han metido caninos, los caninos dan señales de vida y como yo digo, no me cansaré hasta que yo no las tenga en mis manos y eso yo sigo confiando que están vivas. Equipos internacionais de rescate comezan a retirarse e outros permanecen aínda na zona afectada. Buscan sen descanso xunto a voluntarios, xente entre os entullos nunha misión cada vez máis complicada. Os familiares piden que se reforce a busca de persoas vivas e tamén os traballos para recuperar os corpos dos falecidos. Por lo menos yo tengo 3 hijos allí, 3 hijos y su mamá, y estoy aquí luchando para poder por lo menos sacarlos, estén como estén. Y sería la satisfacción mía para poderlos enterrar en un sitio digno. Este é un dos últimos rescates que puidemos ver con final feliz. O grupo de rescatistas difundía as imaxes. O garda de seguridade dun centro comercial por fin era rescatado tras permanecer atrapado durante 8 días. Voluntarios e organizacións seguen a distribuir na contorna do desastre alimentos e axuda humanitaria. Solicitan que continúe a asistencia internacional. Pedimos ayuda porque nos hace falta mucha ayuda. Neste hospital improvisado no estado da Guaira, a situación segue a ser complicada. Llevamos casi 4.000 pacientes. A presidenta encargada aseverou que o coste da reconstrucción vai superar os 6.700 millóns de dólares. En Irán arrinca hoxe o funeral de Ali Khamenei. Está previsto que os actos duren varios días. Milleiros de persoas acoden ao escenario instalado na gran mezquita de Mosalla, onde Khamenei daba os seus discursos. Berran vinganza ao velo corpo.
O líder supremo dos ayatolás falecera nun ataque aéreo ao comezo da guerra. E o Papa León XIV visitou hoxe a illa de Lampedusa, 13 anos despois de que o fixera o Papa Francisco. A visita de León XIV márcase nunha xira que o pontífice está a facer por distintas cidades italianas. Durante a súa estancia na illa, León XIV reuniuse cos migrantes que ali se refuxian e cos voluntarios que os atenden e fixo unha ofrenda floral no monumento que lembra aos que perderon a vida no mar. Despois oficiou unha misa antes de regresar a Roma. O Servizo de Gardacostas de Costa Rica decomisou máis de 500 kilos de cocaína líquida nun pesqueiro. Interceptaron a 300 kilómetros da costa. No barco tamén atoparon preto dun 100 de paquetes de cocaína en polvo. Unha operación sen precedentes na que colaborou o Servizo de Intelixencia da Armada de Colombia e que se saldou coa detención das 4 persoas que ian a bordo do barco. En Valencia, a Garda Civil detivo 4 persoas en Silla e El Perollonet por cometer estafas piramidais coas que se fixeran cun millón de euros. Hai 81 vítimas. Os investigadores ofrecían servizos de inversión e manipulaban os rendementos nunha web creada por eles mesmos para enganar os seus clientes. En total, bloquearon 11 vehículos, 9 inmobles, contas bancarias, reloxos de luxo e material informático. E as cámaras de seguridade dun restaurante de Ourense gravaron unha visita indesexada na madrugada do xoves ao venres. Poucos minutos despois das 4 da mañá entrou un home a cara descuberta, as cámaras captaron como o ladrón colle varios billetes, meteos no peto e logo retira o caixón das moedas atopando un sobre con máis cartos. En total, apoderouse duns 1.100 euros. Non foi o único roubo ocorrido nun local de restauración do Casco Vello Ourensán esta semana. A só 700 metros, a madrugada anterior, tamén un ladrón actuou nunha cafetería. Imos xa agora de cheo cunha nova operación saída do verán. Na fin de semana agárdanse Galicia alrededor de 500.000 de desplazamentos. Imos ver en directo nas cámaras da DXT como é a circulación desta hora. E comezamos na Coruña, na Ponte da Pedra. Poden ver nestes intres como a circulación é completamente fluida e non hai demasiado tráfico. Serán puntos estes con moito movimento os de entradas e saídas das grandes cidades. E ímonos agora cara ao sur da comunidade. Vemos imaxe en directo da Ponte de Rande. Tamén o tráfico que está sendo completamente fluido, sen ningún tipo de problema. E con esta calor, as zonas costeiras que tamén van incrementar o seu tráfico. A DXT, por certo, activa un operativo con 600 axentes controlando a circulación para evitar os accidentes nas estradas. Pois aumentan os desplazamentos e tamén os condutores que se suman ás estradas. No verán, os mozos aproveitan para sacar o carné, pero moitos estánse atopando con longas listas de espera para examinarse. As autoescolas denuncian a situación. Co verán son moitos os que se apuntan nas autoescolas para obter o permiso de conducir, pero dende hai anos a falla de examinadores está provocando a aparición de listas de espera para realizar o examen práctico. Pasábamos de ter unha lista de espera o mellor para facer prácticas para que comenzaran as prácticas dun mes ou menos. Ora, eu falei con certos centros, parece que a norma general é que como mínimo haya 6 meses de lista de espera e algunhas estamos falando dun ano de lista de espera para poder comenzar a facer as prácticas. Aínda que as listas de espera pro exame práctico semellan un mal xeralizado en toda Galicia, as academias da zona de Santiago de Compostela aseguran estar a sufrir unha situación insostible. Tíamos 6 examinadores, este ano ahora vámonos a quedar con un examinador e un coordinador. O examinador traballa a jornada completa e o coordinador suele facer normalmente solamente a mitad de exames. Co cual, se o cuello de botella tiñamos todos os anos no brao bestial, pois este ano, imagínate, ainda moito, moito peor. Segundo relatan dende as autoescolas, as listas de espera afectan especialmente os que necesitan o permiso para optar a un traballo. Os condutores de camión e de tráiler, vale, que levan o fatal, porque non entenden como pode ser que eles queiran acceder ao mercado laboral ou unha oposición e non podan moitos acceder a ela por culpa de que o tráfico non nos dá cupos ás autoescolas para poderlos examinar. Dende a Confederación Nacional de Autoescolas denunciouse o problema diante da Dirección Xeral de Tráfico sen resultados ata agora, malia que as academias teñen moi claro a solución ao conflito. O único problema que temos é de examinadores. Fálase de profesores de autoescola, sí. Pode haber falta de profesores de autoescola, pero o principal escollo que temos é de examinadores, como se está vendo no Brao, que non temos capacidade para examinar. Dende as autoescolas ven difícil unha solución a curto prazo nunha problemática que afecta tanto a alumnos como a academias. O verán enche as praias de bañistas e tamén de normas. Na Coruña, unha ordenanza municipal fixa límites para garantir a convivencia e uso sostible dos areais da cidade. Ollo, por exemplo, non se permite o acceso cos cans e a música só se pode poñer a pouco volume. As infraccións máis graves poden sancionarse, coidado, con ata 3.000 euros.
A primavera coruñesa comezaba con temperaturas xenerosas e cos cans gozando da area e da auga nas praias do Orzán e de Riazor. Pouco lles quedaba para despedirse dos paseos á beira do mar. A prohibición anúnciase en cada acceso. Durante 3 meses as mascotas non poden baixar aos areais urbanos. Teñen todo o ano, todo inverno. Aquí hai moito inverno e eles están aí sempre. Que non puedan venir en todo el verano a la playa non lo veo bien. O habilitan unha zona para ellos, cualquier playa de La Coruña, que hai playas e playas, ou se non que los dejen bajar a partir de unha hora. Sempre que o dono se faga cargo del e que respete a xente que está, podían estar todo o día. O que pasa que hai donos e donos. A sanción económica por infringir a norma pode chegar aos 750 euros. Ata outubro, a única alternativa é desplazarse á Cala de Bens, xa no límite co municipio de Arteixo. No único areal canino da Coruña, xogaban esta mañá Bilbo e Frodo. Xa vedes, hai moita alga, hai moito lixo. Eu ás veces veño cunhas bolsas e poñome a recoller, pero ao día seguinte volve a estar igual. E ali pola parte da torre, pois, ou a dormideras, tampouco unha cala pequena, pois non vería mal, polo menos fai xente da zona. A prohibición e a multa están recollidas nunha ordenanza municipal que establece sancións semellantes pros que xogan ou practican deporte molestando outros bañistas ou pros que se pasan co volume das radios ou dos altofalantes. Cada un que escoita a súa música, hai aparatos para que cada un escoite o seu. A mí non ten por que gustarnos dos outros. Si yo estoy ahí y tú pones toda esa música como si yo no existiera o el siguiente no existiera, todo eso es una falta de respeto. Normas básicas de convivencia para un día de praia, deses que refrescan o corpo e a mente. Precisamente cuando mejor nos encontramos es en la bici porque nos da la brisa, porque como te metas debajo de algo... Pois retomamos neste punto a información sobre o episodio de calor intenso. Ata 158 concellos galegos están en alerta máxima. Ollo, falamos de temperaturas que son un risco real para a saúde. Tamén outros puntos da comunidade están en alerta laranxa ou amarela. Raquel Gandoi. Ningún só recuncho de Galicia escapa este sábado ás temperaturas altas e as alertas decretadas pola Xunta e que en principio van permanecer activas durante varios días máis. O nivel 3, o máximo a alerta vermella, témola no interior e noroeste da Coruña, no centro de Lugo, nas montañas luguesas máis de Ourense e no interior da provincia de Pontevedra, que está levando a peor parte desta vaga de calor. O nivel 2, o de alerta laranxa, está decretada aquí no litoral de Pontevedra, nas Rías Baixas. Nos concellos do Miño, de Ourense e Pontevedra tamén no suroeste da Coruña e alerta amarela no resto da comunidade. É necesario non expoñerse ao sol e non deshidratarse. O mapa das alertas con todos os niveis e riscos para a saúde poden atopalo actualizado no enlace airesaude.sergas.gal. Moitas grazas, Raquel. Falamos das alertas todo o tempo que son activadas por Protección Civil cando existe un risco real, inminente para a poboación e ademais levan implícitas tamén recomendacións. E agora imos falar dos avisos meteorolóxicos que se basan nas predicións do tempo. Para iso temos con nós o noso home do tempo, Xesús Peleteiro, que nos agarda para hoxe e para as vindeiras xornadas. Xesús. Que tal, David? Dixeches ben, non hai que confundir esas alertas de Protección Civil, que poden ser vermellas, laranxas e demais, cos avisos meteorolóxicos que temos aquí pintados. Estes danse cando as prediccións meteorolóxicas pois suben de determinados limiares que dependen das zonas climáticas galegas. Non nos vamos meter neso. O que vamos dicir é os que hai. Temos estes laranxas en toda a bacía do Miño, no sur da provincia de Lugo, por 39 graus. Ali, desta hora, xa superan os 35. Na comarca de Valdeorras tamén laranxa no interior da provincia da Coruña, tamén agora mesmo superamos os 35, marcan 37 de previsión, 34 no norte e tamén nas Rías Baixas, onde agora mesmo están as máximas de toda Galicia, andan xa polos 39 no interior da provincia de Pontevedra. Que o que vai pasar pois de cara a esta tarde? Pois aquí o temos, as máximas andarán polos 40 en Ourense, algo máis baixas polo resto da costa atlántica, no interior, Santiago tamén van registrar moi altas temperaturas e teremos pois ceos despexados prácticamente en todo o país. Agás onde? Pois no refluxio climático, no noso refuxio climático favorito que é a Mariña de Lugo e Ortegal.
Pois esta situación non só en Galicia, porque a calor notase en boa parte de España. 9 comunidades teñen avisos por altas temperaturas. Os termómetros chegarán aos 36-37 graus e moitos roldarán ou superarán os 40, principalmente no Val do Guadalquivir e no Río Texo. Ademais de Galicia, están en alerta Andalucía, Aragón, Castela e León, Castela-A Mancha, Cataluña, Extremadura, Madrid e a Comunidade Valenciana. Mañá domingo as temperaturas serán tamén moi elevadas. A vaga de calor durará ata polo menos o martes. E con esta calor temos que falar tamén de incendios. Mellora a situación no lume que arrasa a zona de La Bisbal de Empordá, en Girona, sobre todo no flanco dereito do lume que xa calcinou máis de 2.000 hectáreas. Nas últimas horas as lapas queimaron unha casa e tamén unha masía. Por sorte non se produciron danos persoais. Logo dunha noite de intensa loita contra as lapas, as previsións dos equipos de extinción son hoxe máis optimistas. Lograron estabilizar un 70% do flanco dereito do incendio, pero aseguran que aínda lles queda moito traballo por facer. Nas últimas horas o lume afectou a 2 vivendas no concello de Calongas en que ninguén quedase ferido e mantense o confinamento nas súas casas de 10.000 veciños de 7 concellos desta zona do Baixo Empordá. Tampouco puideron volver á casa as máis de 100 persoas desaloxadas. Si nos hemos dejado todo, solamente nos hemos traído lo básico, ni lo básico, ni cambio de muda, nada. Mal. Ansiedad, miedo, porque tienes todo allí. Yo no tengo más casa que aquella, no tengo más sitio que aquel. Y como yo, más. Para evitar riscos innecesarios, o Goberno da Generalitat vende pechar o acceso a todo o macizo de Gabarres. Añadimos una nueva medida, que es el cierre del espacio natural de las Gabarras, de todo el espacio natural, efectivo ya desde ahora mismo, ya se están tomando las medidas para cerrar este espacio natural, y una petición de máxima prudencia. Mañana entramos en una fase delicada, una oleada de calor, que según las previsiones meteorológicas se va a prolongar hasta el miércoles y que probablemente nos haga tomar también medidas de cierre de algunos otros espacios naturales. O lume iniciouse o venres a mañá a causa dunhas obras de mantemento na estrada, traballos prohibidos polo risco de incendio. O operario xa está detido e pasará mañá a disposición xudicial. Preocupa a situación dos incendios tamén en Portugal. Efectivos da UME, uns 30 vehículos, axudarán nos labores de vigilancia e extinción. Os lumes que máis alarman están no municipio de Boucela, Barcelos, a supresión de Támega e Sousa, Cinfaes e a península de Setúbal e Arouca, na área metropolitana do Porto. Ben, cambiamos de asunto, imos co prezo dos pementos, que vai máis caro que outros anos por estas datas. Segundo os produtores, influe a meteoroloxía, pero tamén que cada vez son menos. Xubiláronse e non hai remuda. Entramos no mercado de Padrón para averiguar como vai a venda de pementos. Os da denominación de orixe, pementos de Herbón, están a 6 euros a bolsa. Parecenme caros. Y sí, que ha mirado que son un poquito más caros. Os precios, bueno, non están mal, pero... Empezaron a 7 e logo xa van baixando, depende... A ver, outros anos baixan máis rápido, pero este ano van máis lentos. Pero bueno, espero que agora baixen un pouquinho máis. Ainda nos queda moito por vender. Bueno, non son moi consumidora de pementos, ainda que este mal que eu diga, vivindo aquí en Padrón, pero bueno, eu entendo que os pementos están ao precio que teñen que estar polo traballo que dan. Antonio non se queixa do traballo. Na explotación que leva coa muller plantan pementos en 3.000 metros de invernadoiros e en 4.000 ao exterior. Esta tempada non puideron poñelos fora ata principios de maio e agora é cando empezan a dar. Non están ao 100%. Outro factor que influe é que cada vez son menos os produtores. E des anos para aquí quedaronse moitas explotacións libres. E non hai generación que non ven generación atrás, outra xente jubilouse, entonces todo afecta. Entre a calor que hai, a pouca produción que queda, pois claro que hai moito menos pemento de Herbón no mercado. Somos bastantes menos produtores. A menos produto e máis demanda, suba de prezos. Todo conta, tamén os custos de explotación. Os abonos subiron, plásticos subiron, as mangueiras de goteo de regadío subiron. Tudo subeu. Hoxe vas buscar un mineral, está polas nubes. Terlle que botar de comer, se non lle botar de comer non produce. Nos invernadoiros a colleita vai máis adiantada, pero tampouco favorece a calor excesiva. A 50 graus debaixo do plástico, queimanse os pementos.
Veña, pois momento de ir de troula porque os amantes do rock e o metal van polo cuarto día de concertos en Viveiro. Milleiros de asistentes nun dos festivais máis importantes de Europa, o Resurrection Fest. Ímonos ata ali en directo con Xoel Rodríguez. Quedan folgos, Xoel, para vivir esta última xornada? Contanos. Pois aínda quedan folgos, David, porque aínda quedan moitos grupos por actuar nesta derradeira xornada do Resurrection Fest que acaba de abrir hai escasos minutos as súas portas. Hoxe por aquí van pasar un total de 24 bandas, entre elas a que está sonando nestes momentos en directo, chegados dende o Xapón, Ice-Cream, Neverground, pero a este escenario principal tamén se van subir outros referentes do rock como son Mastodon ou tamén Marilyn Manson. Unha edición esta, número 21 do Resurrection Fest aquí en Viveiro que promete bater ademais todas as marcas, tanto de asistencia con máis de 150.000 persoas como tamén de impacto económico, e que durante estas 4 xornadas de festival aquí en Viveiro moveronse máis de 40 millóns de euros. De momento muy guay, muy bien. Estamos disfrutando mucho. Yo es mi segundo año, fui el año pasado como primera vez y muy bien. A ver, yo en cuanto se anunció Limp Bizkit dije, hay que coger la entrada. Ese ha sido mi favorito. Iron Maiden y Sabaton me han parecido mejor de lo esperado. A Day to Remember me ha encantado también. Y a ver hoy, House of Protection destructivo. Mastodon, sin duda alguna, son los mejores. Pois imos agora de norte a sur e agora da papatoria. En Aguarda teñen hoxe de prato un auténtico manxar. A Festa da Lagosta celebra unha nova edición e ali estamos tamén en directo con Demetrio Morenza. Cale o ambientar esta hora? Pois o ambiente era o de esperar, moita xente agora mesmo que continúa degustando a langosta, que é a auténtica protagonista nesta 34ª edición da Festa da Langosta, pero tamén da cociña mariñeira, así que hai acompañantes con esa langosta como podan ser as navallas, os mexillóns, as ameixas, un polvo a galega, unha paella para elixir. Son moitas as persoas que non se queran deixar pasar a ocasión ao longo da xornada de hoxe, xa empezaron onte, por certo, continuarán esta mesma noite e mañá domingo, unha magnífica ocasión para acercarse ata aquí, ata a Guarda e disfrutar da Festa da Langosta. Pode ser a plancha, cocida, pode ser tamén en sushi, pode ser en moitas maneiras. Sempre como cocida, a vinagreta tamén, pero a plancha, pois, quizás está mellor, sí. Temos a langosta a plancha, hai na cocida tamén, pero máis forte a plancha. Vai con un pouco de vinagreta, mayonesa, un manjar. Está, vamos, espectacular. Os recomiendo a todos que vengáis, porque está de muerte. Que boa pinta todo. E outra recomendación, por exemplo, para esta tarde é velo Tarde Piaches. Imos conectar con Silvia para saber que teñen preparados para esta tarde. Hola, Silvia. Hola, David. Bueno, pois hoxe queremos convidar a todos os espectadores que participen co Tarde Piaches porque temos unha sobremesa que vai dar moito que falar. Por que? Bueno, falaremos do traballo. Como interpretan as novas xeracións, as de 20 e tantos, o traballo? Queren traballar toda a vida nun mesmo traballo, traballan menos, esforzanse menos que a xeración dos nosos pais, a miña, por exemplo. Esas dúas perspectivas, bueno, pois faremos un análise con expertos no noso plató aquí en Tarde Piaches. E tamén contaremos coa presencia dos policías que tiveron a sorte de sacar dunha morte que parecía asegurada a un bebé en Vigo. Lembran a noticia? Bueno, pois ensinarános a facer esas RPCs e, por suposto, saber que facer nun momento de moita tensión ou de emerxencia. Así que, nun sintres, en Tarde Piaches. Pois, moitísimas grazas, Silvia, iso será a partir das 4 da tarde, antes o tempo e antes, rematando agora o telexornal,